imos ver como gobernar os participantes unha vez iniciada a reunión. Eu aquí teño eh, a todos os participantes, cliquei aquí abaixo, para desplegar esta ventana con todos os participantes. E tamén se clico aquí, podo despegar debaixo dos participantes unha ventana con todo o chat que podía ter co meu alumnado, de acordo? Lembrade que o chat podo facelo para todos ou podo eh, preguntarlle personalmente a cada unha dos participantes e falar con eles de maneira individual eh, e privada. Ben, agora vou a cerrar o chat para ver os participantes. Mirade, fixade vos, eu teño un participante que acaba de levantar a man, que ten a man levantada. Por aquí abaixo, se si sodes participantes, vos vai aparecer a opción de levantar a man. Se si teño a man levantada, quere decir que este alumno quere falar, en outra palabra. Entón, fixade vos, que eu aquí, Eh, en este, eh, aquí al lado de, de buscar un participante, si tuviera moitos, podo ordenalos. Eu teño os ordenados por máis levantadas. Tamén o podo ordenar por nombre, pero é o nombre e apelidos todo xunto, de acordo? Pero si vou a permitir que falen o alumnado, está ben telos ordenados por máis levantadas, porque entonces podo ver aquí en orden del cando levantaron a man, quen vai a falar. ¿De acuerdo? Entonces, si yo tengo así, si yo clico aquí, puedo vais a llamar Es decir, el follow y vais yo llevo a man. El, a, cada alumno también puede vais a man, pero normalmente se olvidan. Por tanto, lo normal es que cuando empiece a hablar, ti ya, collas y lleváis esa man. Es clicar encima nada más. ¿De acuerdo? Entonces ahora este alumno ya no está, ya no tenga mano levantada. Si hay muchos levantados y quieres volver a empezar, y decir, bueno, pues ya se acabaron las preguntas, es decir, cerraron a conversa. ¿eh? sempre podedes eh, clicar e baixar todas as más. Clicas encima de aquí e baixas aquí, Baja, baixamos todas as más, de acordo? Entón, por un lado, temos subida e baixada de más, de acordo? Ahora, que máis cousas podemos facer? Eh, vale, teño un participante. Que máis cousas podemos facer? Pois pues, fixadevos. Eh, Para cada alumna, ¿eh? por ejemplo, si veis un participante que está haciendo algo que no me gusta, puedo coger a este participante que estaba showando ¿eh? y moverlo al lobby. Fijaros que hay dos apartados muy parecidos, mover o lobby y expulsar. ¿Vale? Entonces, ¿eh? ¿cuál es la diferencia? Si muevo lobby, o lobby significa a sala de espera. Cuando muevo a este participante a sala de espera, bueno, pasar a sala de espera. Esta participante ahora non está na reunión, pero está aí, esperando a volver a ser admitida. Entón, algunhas veces, é bo mandaros á sala de espera e indicar os propios compañeros. Mira, decide a fulanita que non está porque estaba xogando e entonces estaba distraendo, ou porque se estaba quedando dormida, ou o que sea. Vale? E cando as lunas xa está preparada, volvo a admitir. Entón, en calquera momento, eh, podo repito, mover o lobby. Si expulso a alguén, eso quere dicir que o expulso para sempre. Entón non pode volver a, intenta, a conectarse á reunión. De acordo? En calquera caso, fixadevos que agora mesmo teño aquí unha chaviña que quere dicir que eu teño agora mesmo a reunión cerrada. É dicir, se eu expulso, eh, se si alguén quere entrar á unha reunión, non pode. Vai a pasar sempre á sala de espera e me vai a aparecer aquí en vermello que teño xente en sala de espera, de acordo? Se eu quero volver a abrir a reunión, o que teño que facer é vir aquí aos controles de reunión a desbloquear a reunión. En este momento xa podería entrar calquera nesta reunión, de acordo? Entón, tiñamos primeiro para expulsar e para mover directamente o lobby, incluso podo desde aquí activar ou desactivar o silencio eh, e o vídeo dos participantes, vedes? Eu podo directamente dicir, pois pues, non, pois pues, esta alumna de aquí, eh, pois pues, non quero que poña o vídeo, así que llevo a deter o vídeo. pois <coughs> pues que xa vi o que estaba facendo e prefiero que os demais pois pues, non o vexan, por exemplo. Vale? Entonces, vedes que hai por aquí alumnos que entran e salen de vídeo e iso é porque fixadevos, e eh, este é o problema de Webex, eh? Quizás, vale, isto que está aquí. Este trianguliño. Quiere decir que esta persona que está aquí ¿eh? tiene problemas con la conexión, es decir, a su conexión va y lenta. ¿eh? Y entonces, eh, WebEx ya quita el vídeo para que pueda seguir en la reunión. Ten este triángulo. Si no ten este triángulo, quiere decir que esa persona desactivó su vídeo porque quedó a gana. ¿Vale? Y esto es interesante, ¿de acuerdo? Saber por qué razón. ¿Vale? Ancho de banda vais. De acuerdo, o tipo de ordenador, entonces este se activa y se desactiva según lleváis a conexión en ese momento. Vale, sin embargo, estos no entienden vídeo porque no les a gana. Vale, este de aquí no les a gana, no tiene ningún problema con la conexión. De acuerdo, vale, entonces veréis que también podéis gobernar o sonido de cada uno de los miembros. De acuerdo, podéis hacerlo aquí directamente o ir aquí, los participantes, y cambiar aquí o sonido. De acuerdo, vale. Entonces, fíjateos que si eu lle dou solicitude activada, esa persona inmediatamente non ten sonido, ten que decidir ela que, que, que quere ter sonido, vale? Entonces, lembra de que aquí, en esta opción de aquí, podes permitir que os asistentes desactiven o seu propio son, vale? É dicir, que eles quiten o sonido, vale? E interésate tamén para que se si lles pasa algo en casa podan quitar o seu son, vale? Entonces, eh, importante, por tanto, vemos aquí si están conectados en vídeo o en son. Si tienen algún problema de configuración de ancho de banda y no tienen cámara, se vaya a ver aquí un triangulillo, ¿de acuerdo? Eh, se, ¿vedes? Aquí está, justo, este va y ven, de feito. ¿vale? Eh, si no, es eh, que no quieren telo, ¿de acuerdo? Y luego tengan o sonido ellos mismos, ¿de acuerdo? unha vez que xa iniciei unha reunión, hai unha nova funcionalidade de deste curso de Webex, que é esta de aquí, que son as sesións de grupos. De acordo? As sesións de grupos permite que nos durante unha reunión fagamos subgrupos para que les traballen. Por exemplo, moi útil en idiomas para que les fagan algunha conversa en inglés, etc. Ou que discutan algún tema e logo traigan a, solución aquí. Entón, se si dou aquí, podo facer reunións. Bueno, eu estaba probando aquí, vedes, e podo Eh, hacer sesiones, voy a añadir una sesión, sesión de grupo, ¿vale? Y aquí puedo asignar participantes, ¿vale? Entonces, bueno, ahora mismo me asigno a mí misma para estar yo aquí, porque se ha asignado a otros participantes, ¿de acuerdo? Pero eh, cuando voy a restablecer, voy a empezar de cero, ¿vale? Y voy a eliminar este, este grupo para que veáis de cero. Vale, muy bien. Entonces, cuando empiezo, no tengo a ningún asignado. Tengo aquí toda la lista de alumnado, ¿de acuerdo? Puedo seleccionar aquí, pues, varios alumnos y añadirlos a una sesión, ¿vale? Añado, vale, sesión, eh, vale, sesión de grupo, muy bien. Y esta sesión, ya debo, puedo asignar, pues, asigno este y este, ¿vale? Estos dos alumnos ya están en esta sesión, ¿vale? Ahora voy a añadir otra sesión. Y vale, en esta segunda sesión que hago, eh, voy a asignar. Eh, pues os que me quedan, me voy a asignar a mí y a esta persona. ¿De acuerdo? Y ahora ya puedo iniciar las sesiones, pero fíjate antes de iniciar las sesiones, me vengo aquí a configuración y e puedo hacer cosas interesantes, por ejemplo, como finalizar automáticamente después de cinco minutos, por ejemplo. ¿vale? Es decir, quiero simplemente que ellos trabajen durante tres minutos y que falen de algo. Entonces. Eh, cando acaba ese tempo se finaliza incluso podo establecer un temporizador, es decir, no último minuto xa lle dice, te quedan 60 segundos ou te quedan 2 minutos, de acordo? xa vedes, eh, entón comprobáis estas configuracións antes de iniciar sesións de grupos unha vez que inicio unha sesión de grupos teño aquí xa esta sesión e eu ahora mismo fixademos que solo estou eh? vale, estou coas dúas sesións Eu en realidad me puedo unir a cualquiera de las En cualquier momento me puedo unir a una sesión y ver en este momento qué está, está pasando en esta sesión. Bueno, aquí creo que justo me uní a sesión en la que estaba yo sola. ¿De acuerdo? Entonces, eh, voy a abandonar esta sesión. Sesión de grupos, ¿de acuerdo? No me estoy abandonando todo. abandonado sesión. ¿Vale? Y e me voy a unir, pues, a este otro grupo, por ejemplo. Creo que será lo mismo que me acabo de unir. Vale, entón, fixade vos teño aí os alumnos, etc. De acordo? Ah, vale, eles se teñen que poñer unir a sesión e ese é o problema que teño os alumnos en outra sala e terían que unirse na sesión, de acordo? Entón, podería eu eh, cambiar os de sitio, etc. Vale? Ben, a historia é a seguinte, eu teño a sesión, simplemente creo os grupos e despois con estes grupos, eles, eles vai aparecer na súa pantalla que se poden unir a un grupo. Se unen y falan entre ellos. Y cuando acaben todas las sesiones, cuando acabe el tiempo completo, eh, se cerran automáticamente las sesiones. Cuando solamente me queda ese minuto de sesión, puedo llegar a cancelar a, a finalización. Es decir, puedo decidir darles un plazo mayor para, para, para que sigan trabajando o darle a continuar y sigue a cuenta atrás dentro de los participantes y en las sesiones. ¿De acuerdo? Cando empeza a conta atrás, eh, xa aparece unha fiestra onde avariza xa xusto tamén a conta atrás, cando queda para terminar, de acordo? Unha vez que acabou a conta atrás, xa podo volver a volver a conectarme, de acordo, á reunión principal. E entonces eh, así remataría. A maiores deste desta nova Eh, funcionalidades, vamos a ver también una nueva funcionalidad en el siguiente vídeo ¿de acuerdo? que sería como hacer inquisas